Pois que é a constatación de que a Comisión de Investigación non está indo como lle tería gustado ao Bloque, probablemente non está indo como lle tería gustado a Pedro Sánchez, teño clarísimo que aquí hai unha conexión e que a decisión do Bloque de promover esta comisión ten moito que ver, xa o teño dito noutras ocasións, con algunha devolución de algún favor, de alguna maneira, que probablemente lle deberan o Partido Socialista vistas a campaña e, ao final, esta repercusión nacional que se lle quiso dar, esta comisión de difamación, ao final, pois, simplemente con contar a verdade na comisión, todos os que están pasando, pois se desinfla e non se cumplen eses obxectivos, e agora supoño que por intentar darlle vida ou facer unha segunda intentona, pois, toman esta decisión. Teño clarísimo que esa é a razón e a partir de aí, pois, pouco máis podo decir, non me podo pronunciar respecto do que poida decir, non sei os argumentos, nin o resultado desa acción legal, pero, desde logo, as causas que motivan as teño clarísimo. O fracaso dos obxectivos que se marcaron, xa abandonan, xa se aburriron, xa non lle sirve para o que querían, e agora van facer este segundo intento, esta segunda fase.